Doa, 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 doa. Era costureira, o avó traballaba na leira. Doa, doa, e doa, doa, e doa, avó era poeta. O de avó cuidaba da besta. Doa, doa, e doa, doa. A tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas. Doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. É raro que o que morre o faga de boa gana, polo que ás veces demora a súa partida para enredar no mundo que deixou atrás. Por iso, os que quedan teñen a obriga de acompañalo, para facilitarlle o camiño ao máis alá. Pero non todos se deixan. Cando alguén se vai, queda un sitio na mesa e a comunidade tenta encher o seu oco co recordo do finado. A morte, xa sabemos, non ten retorno. Mais a presenza na memoria dos que inician antes que nós a longa viaxe é un xeito de sobrevivir ao esquecemento. É un xeito de perdurar. Un xeito de formar parte da nosa vida. Pero neste doa a doa da morte hai máis dúbidas que certezas, porque daló ninguén volveu para nos dicir como é a cousa. O Día de Difuntos celebrábase e aínda se celebra en varias parroquias. Ese día íbase a misa que celebraban polos difuntos e, ademais, había o típico responso que botaba o cura mediante paja. Cada un botalle aos seus difuntos se quer unha misa ou vamos non supoñer. Ou lle reza na casa ou na iglesia os responsos acabáronse. Como ten moitas parroquias non dá feito, na víspera de difuntos, bueno, pois bota 80, 100 responsos. Era o día do ano que nos facía madrugar máis, porque día de todos os difuntos, todos os santos, para todos os difuntos, había que oír 3 misas. E dábamoslle tanta categoría que se visitábamos máis de 3 iglesias, era forzado 3 iglesias. Ganábamos indulgencia plenaria en cada unha delas. Si celebrábase moito o día de difuntos, Si, moitas flores no cementerio, moi limpiña, todo. Mas ibas á misa. Que hoy hai que ir a misa temprano para ir as 3 misas. Ai, madre mía, o que fungábamos. El día de difuntos non faltaba nadie al cementerio con sus velitas como podían, sus flores. Había unha misa ali entre nós, que a min tocoume ir tamén, de rapaz, e a primeira misa xa era ás 6 da mañán. O día de difuntos se iba a limpar as sepulturas, lavarlas e poñerlle flores, eso facía sempre, sempre. Y se pasaba allí uno toda la noche, toda la noche, en el cementerio, velando a los muertos. Eu acórdome sempre cando era por difuntos, que sempre se poñían as lamparillas, aquelas nos vasos, coas mariposas. E claro, daba gusto de noite, mirabas todas as ventanitas, non se veía nada porque alumbrado casi non había. Doa, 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 doa. Era costureira, o avó traballaba na leira. Doa, doa. Entonces iban facendo sepulturas todo alrededor do cementerio. E despois, o que non tiña sepultura, porque había moitísima xente que non a tiña, enterrábase na terra. Enterrábase na terra sin sepultura. Se usted non podía pagar, e facía falta, así que levaba 4 ou 5 anos que non pagara, pois xa lla desfacían e iba outro. Dunha volta, vin unha que, cando botaron a terra por arriba da caixa, saleu unha calavera no medio de toda esa... E impresionoume moito. Quitaban as cenizas, os huesos, e iban para outro lado. Se usted recollía que eran seus, pois xa as metía donde fora, pero se non, xa había unha forza de botar todas xuntas. Porque claro, o que estaba enterrado antes, tocoulle de salir a calavera o cráneo dunha persona, e justo o botaron encima da caixa que fixo plá.
Tamén había o cementerio pos que non morrían sin confesar pos pequeniños. Os abortos enterrábanse na horta, como un gatiño calquera. Entre Vilán e Monteblanco se chaman Reira, o Campo Santo dos ingleses está ali mesmo ali. Ali morreron todos, según iban morrendo, iban salindo en terra. E os de ali de Xaviña, de Camarillas, iban collendo para ali, montonábanos para ali para a terra. E depois puxaron ali en covas e listo. E depois foi cando o entemento fixo un cementeriño, mas estaba ben. E lavábanse as lápidas de mármol, xa digo, cuidábase moito de quitar as ervas, pero eso era só na época dos difuntos. Pasaba a flota inglesa por fora, polo mar, e tiraba cañonazos, como un saludo, va. Pero agora xa hai tempo que non se ve eso. Ainda dicían ali, cando fixaron o Campo Santo, prepararon, que te piden algo os ingleses para que axuden a pasar o Campo Santo. Para os ingleses non dan nada que non acepten a derrotas. Doa, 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 era costureira, o outra bañaba na leira, doa, doa, e doa, doa. A morte estaba ritualizada, pasaba a morte dunha persoa, era comunicada mediante a campana, e para min ainda é moi agradable volver á aldea e oír tocar a campana a morto, porque eso indica que o individuo é valorado e todo o grupo social quere ser informado da morte, de por que morreu, de que morreu. Tocábase arrebato, tocábase para a muller dunha maneira e para o home doutra cando fallecían. Se morre unha muller son tres toques. Bueno, 3 carreiras. E se morre un home son 2. E se morre un anxiliño, repenica a campana. E mas iba a xente a chorar detrás do difunto. E non é deste que dicía ela, ai, meu Ramón, morte que te arrastra un home como un castrón, chorando. E nos íamos a mirar eso. Choraban alto e a veces unha salía a berrar as ventanas ou aos corredores, pero eu creo que era porque quedaban deudas. Sí, en alto, sí, sempre se choraban alto, sí. Choraban en alto, mas contaban a vida toda, que o home como era, a muller tamén como era, ai, que buiño era, bueno, casi todos eran vos, todos que morían, casi todos eran vos, Sí. Iban varios curas cantando o funeral, con armonio e todo. Eu vi moitos enterros así. Os que tiñan boa voz e cantaban eran largos, veña para cá, punto un de 5 pesos, punto un de tal, punto. Por favor, señor, basta un e non pida máis. A veces o cura dicía que andaban detrás del para que dixera, para botar o responso, e se da que estaban ali e estaba botando o responso, é que nin silencio guardaban. Dale el descanso, Señor, dale el descanso, abre tus brazos de amor, tu salvación. Te reciban los ángeles en su ciudad, te reciban los mártires en su amistad. Había unha habitación na casa, e li puñese o difunto, e a xente iba ao velorio, e gardábanse toda a noite, ou sea, toda na cociña, a xente iba para onde a familia, para estar con eles, que contábanse moitos contos e moitos, a veces eran moitas risas. Emborraban as mans no forno de coser. Os mozos se pasábamos, hola, chavala, tal, sala. Entraba para dentro, estaba morto, puñese a rezar, xa xente a rir, porque estaba todo emborrada. Cando tomabas 3 ou 4 copiñas, pois cada un contaba o seu chiste como podía. Pasábase como jonudo, pasábamos unha noite. Para rezar e para chorar, chegaba depois outro día, cando enterraba. Para ir a levar o corpo e todo eso, os veciños. Os veciños. Primeiro familiares, non? E depois os veciños. E iban tocando as campanillas, levaban os faroles, levaban un pendón, levaban un estandarte,
Levaban a cruz, claro. Que aquilo era increíble. Puñen de loito casi hasta o gato. Puñense de loito os nenos pequenos, as nenas. Puñenlles os lacitos aqueles que tiñan no pelo as nenas de 4 ou 5 anos de negro. Pois os cruceiros dividiron os camiños. Un camiño sigue para diante e outro iba para ali, chamaban un cruceiro, facían ali un cuadro, puñan ali un crucifijo ou algo, era o cruceiro. Nos tiñamos a casa casi ao lado do cruceiro, un pouquinho arriba. Entonces, como meu papá estaba facendo aguardiente, estaba facendo no forno. O forno era no fondo do pueblo, e a nosa casa na cima. Tiña unha irmá que estaba moi maliña, era pequeniña. Entonces a mamá díxome, mira, nena, vai alá ao forno e dille ao papá que viña que está morrendo a nena. Unha vez dixernos, mira, non sei que tempo era, dixe, hoxe suben as ánimas do purgatorio. Eu, máis meus irmás, máis outros, fomos ali un camiño onde se vía a iglesia, a posta do sol, dixe, a esa hora suben. Estábamos ali e non subeu ninguna, non vimos a nadie. Entón, claro, marchei. Pero chegaron do forno, ou do cruceiro, pegoume tal pánico que me quedei quieta ali no camiño sin poderme mover, con medo que tiña, porque tiña medo das ánimas, claro, da procesión das ánimas. E ter medo, como non iba a ter medo. E despois puñían uns melós, dos mainzos, e a xente dicía, iban a Santa Compaña, poñendo medo, eran a xente cunhas velas e dicían que viña a Santa Compaña con esas cousas.